Bueno, moi bons días a todos e a todas nestas mañán chuviosa do outono. Moitísimas grazas por acompañarnos nesta conferencia de prensa no que vimos a dar conta dos asuntos que se trataron en Xunta de Goberno e tamén a algún de fora de Xunta de Goberno, fora da orde do día. No que se refire ás cuestións que aprobamos na Xunta de Goberno, pois os asuntos que se aprobaron ascenden a unha contía de preto de 3,4 millóns de euros para a mellora de infraestructuras, para a mocidade, para iniciativas sociais, iniciativas do movimento asociativo e para o turismo. O detalle, aprobamos o programa Vive o Rural no 2026 por un valor de 80.000 euros. Concedemos as axudas para fomentar o turismo deportivo por un valor de 100.000 euros. Demos luz verde aos primeiros recursos do terceiro plan extraordinario de infraestructuras deportivas con 140.000 euros para Vilanova de Arousa. Aprobamos tamén un convenio con Meaño para executar as obras de humanización e mellora da Rúa Campo da Feira cun orzamento de case 455.000 euros. Concedemos as axudas ás entidades de ámbito social por valor de $500.000 e tamén as axudas do Plan de Acción Comunitaria, un dos nosos plans estrelas dotadas con máis de 2,1 millón de euros. E nos asuntos que vou a comentar, fora xa da orde do día da Xunta de Goberno, pois quero aproveitar e informarvos da aprobación dun contrato para restaurar a senda fluvial do Tea en Pontareas, por valor de 195.400 euros, e logo falar da situación e as novidades que hai con respecto a ese proxecto que quere liderar a Diputación, está liderando, que é a Vía Verde. Comezamos, e facémolo pola mocidade, para informarvos de que hoxe aprobamos as bases para activar o Vive no Rural no do ano 2026, un programa de saídas educativas a granxas da provincia e que imos dotar con 80.000 euros, 20.000 euros máis que o ano pasado. Mais recursos para que máis nenos e nenas, máis mozos e mozas da provincia poidan gozar deste programa que está dirixido a centros educativos de infantil, primaria, secundaria e a AMPAs dos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia, e que consiste en saídas educativas para que os nenos mozos coñezan a realidade das actividades agrícolas e gandeiras. En liñas xerais, o importe que vamos a destinar para cada entidade será de máximo 1.250 euros para custear a entrada e o que son os desplazamentos. E xa vos adianto que temos previsto abrir o prazo de solicitudes o 1 de decembro e que vai durar hasta que remate, hasta que se esgote o crédito. Ata a data xa foron 3.900 nenos e nenas da provincia que desfrutaron deste programa, mozos da provincia que gozaron de Vive o Rural, e agardamos que esta terceira edición pois tamén sexa un éxito. E pasamos agora a páxina e ímonos a turismo, porque aprobamos as axudas para fomentar o turismo deportivo por valor de 100.000 euros. Son 40.000 euros máis que o ano pasado, que chegaron neste 2025 a 24 entidades de 15 concellos. As contías oscilan entre os 915 e 7.600 euros e servirán para organizar marchas cicloturistas, carreiras nocturnas, travesías a nado, torneos de tenis, probas de BTT, trails, regatas, etc. ou eventos como o que se celebrou aquí en Pontevedra a Gladiator Race. En resumo, son acontecementos deportivos que, pola súa relevancia, atraen visitantes e reforzan a imaxe turística de Pontevedra, que é a provincia do deporte por excelencia. E sen sair de deporte, e na parte de infraestructuras, hoxe aprobamos os primeiros recursos do terceiro plan extraordinario de infraestructuras deportivas con preto de 140.000 euros para Vilanova de Arousa. Estes recursos
que se tratan da totalidade que lle foi concedido a Vilanova, 140.000 euros, van a permitir ao Concello renovar o céspede artificial do campo de fútbol onde xoga a Sociedade Deportiva Chispa. O total do orzamento son 216.000 euros e con diñeiro da Diputación se van a cubrir gran parte dos fondos necesarios para realizar esta obra necesaria. En liñas xerais, estes recursos van a servir para sustituir o céspede artificial e instalar un novo, que vai a contar con marcaxe branca, segundo as normas da Real Federación Española de Fútbol, e para cometer a actuación, lóxicamente, procederase á retirada do céspede existente, tamén outro equipamento, arranxarase o sistema de drenaxe, tamén se instalará un novo céspede que terá a peculiaridade que terá dúas capas, unha inferior que estará lastrado de area de sílice e outra superior de caucho. No que se refire a este terceiro plan de infraestructuras extraordinarias deportivas, fai pouco máis dun mes que abrimos o plazo e xa hoxe repartimos os primeiros recursos. Un plan que ascende a 8 millóns de euros e que o prazo que teñen os concellos para presentar as solicitudes remata o día 5 de xaneiro. E seguimos falando de infraestructuras nos concellos, neste caso da rede viaria provincial, porque hoxe aprobamos un convenio co Concello de Meaño para o proxecto de humanización e mellora da seguridade vial na rúa Campo da Feira, no entorno da Casa do Concello, dotado con 454.300 euros. A Diputación vai aportar o 70%, 318.000 euros, e o Concello de Meaño o 30% restante. 136.000 euros. En liñas xerais, esta actuación contempla a execución dunha zona de convivencia con plataforma única e prioridade de uso peonil, contempla tamén unha actuación dunha estrada que hai transversal localizada á marxa esquerda da rúa Campo da Feira, vaise a dotar de novo mobiliario urbano, de nova vegetación, ademais que se vai actualizar a recollida de pluviais e novos alumeados. E no eido social, aprobamos conceder 500.000 euros a 122 entidades sociais de 22 concellos da provincia. Trátanse de 30.000 euros máis que o ano anterior, con contías que oscilan entre os 1.300 e 6.200 euros. E son para activar iniciativas necesarias como bancos de alimentos e comedores sociais, programas de apoio á integración sociolaboral, programas de apoio e de estimulación cognitiva, de respiro familiar e educación para a saúde, programas para mellorar a calidade de vida da infancia oncolóxica ou iniciativas contra a soidade dos maiores. E rematamos cos asuntos da Xunta de Goberno, e se cadra cun tema que é dos máis relevantes. Se a semana pasada aquí mesmo daba conta da concesión da primeira liña de axudas das tres que hai, que beneficio ao tecido asociativo da provincia, o programa máis Novacua con 340.000 euros, hoxe aprobamos as axudas do Plan de Acción Comunitaria que ascenden a máis de 2,1 millón de euros e beneficiarán a 232 entidades da provincia. Novamente, esta convocatoria superou as nosas expectativas. En total, recibíronse 301 solicitudes, máis de 300. De asociacións de veciños, de confederacións, federacións ou unión de asociacións de veciños e asociacións de mulleres rurais da provincia. E desas 301 solicitude, 232 de 48 concellos cumpriron todos os requisitos da convocatoria e serán as beneficiarias destes máis de 2,1 millón de euros. E con estas contías que van a recibir, que oscilan entre os 6.000 e os 10.000 euros, van a poder acondicionar os seus locais, climatizalos, facelos accesibles, a parte de insonorización ou de rehabilitación, van poder adquirir equipamentos informáticos e audiovisuais, así como tamén máquinas e elementos para ximnasios, para a cociña, mellorar os parques infantiles ou, entre outras
cousas que van a facer mercar mobiliario. En resumo, máis de 2,1 millón de euros que, como vos decía a semana pasada, no que se refire ao tecido asociativo, ao movimento veciñal, pois había unha demanda, había unhas necesidades que no anterior goberno foron totalmente esquecidas e nós lle estamos dando resposta, estamos tratando de atender, porque somos moi conscientes do papel protagonista que xogan e que teñen no desenvolvemento do noso territorio, no desenvolvemento de toda a provincia de Pontevedra. E fora da orde do día, dúas cuestións. A primeira delas, informarvos que aprobamos o expediente para contratar as obras de restauración da senda fluvial do río Tea en Ponteareas por valor de 195.400 euros. E trátase dunha senda que se sitúa na área recreativa Moscadeira, no límite co Concello de Mondariz, e que precisa dunha intervención para a súa conservación. Este proxecto está dentro do Plan de Sostibilidade Turística Condado Paradanta, unha terra entre ríos que está financiada con fondos europeos. E con estes recursos imos a realizar actuacións que nos van a permitir recuperar esta zona de gran interese ambiental, cultural e recreativo, que se trata dun nexo entre dous concellos, Mondariz e Ponteareas, e tamén dun lugar que conta cunha importante afluencia de usuarios e que representará a perfección a paisaxe da ribeira do río Tea. E outra cuestión que ten que ver pois é que había Verde. É o último asunto do que vos quero falar, porque onte recibimos unha nova que esta provincia estaba moito tempo agardando. O vindeiro martes, ás 11 da mañán, en Madrid, mantiremos unha reunión cos responsables de Adif para tratar a posta en marcha do proxecto da Vía Verde entre Arcade e Pontevedra. Eu quero públicamente agradecer a disponibilidade para manter esa reunión, a que acudirei eu personalmente, acompañado tamén de personal técnico da Diputación, e esta é unha reclamación que estamos a liderar desde a Diputación, un proxecto de provincia, e xa informamos de que queremos asumir o financiamento, imos asumir o financiamento, e que houve un antes e un despois desde o momento en que o Ministerio, a DIF, se mostrou disposto á cesión dos terreos, e foi aí cando activamos e fixemos a solicitude pertinente acompañada dun encargo que lle fixemos á Fundación dos Ferrocarriles Españoles, que era un estudio de viabilidade para determinar por onde ten que ir a traza en base á singularidade que hai agora da vía en uso e outras que están en desuso. E nos orzamentos do ano 26 reservamos 100.000 euros para a redacción do proxecto. Así que acudimos a Madrid, ca total disposición de colaboración máxima nun proxecto estratégico para a provincia que lideramos desde a Diputación, convencidos de que o Adif nos vai a mostrar, tender a man para que aproveitemos esta oportunidade que Pontevedra merece e confiados en traer boas novas para esta provincia. Pola miña parte, non tiña máis nada que engadir, e se tedes algunha pregunta, pois a vosa disposición. Moi ben, moitas grazas.